En estas mochilas no habrá libros de texto. Los padres del Colegio San Xoán de Filgueira de Ferrol se han plantado. Non ten moito sentido que ti estés obrigado a escolarizar o teu pequeno e teñas un imposto de media entre 200 e 300 euros cando chega o mes de setembro. Os pais este ano decidimos plantarnos e que íbamos a comenzar o curso sin traer ningún tipo de libro nin de material. Este año los alumnos de tercero no tenían derecho a cheque escolar. El Banco de Libros de la Xunta debía cederles los textos usados el curso anterior. Y surgieron los problemas. Os libros que entregarían este ano para repartir aos nenos non son currículum LOMCE. Non había uns libros adaptados á normativa, non había unha cantidad suficiente para os nenos que empezaban este ano tercero e non había cheques, hai que dar resposta. A administración non a deu. La solución, una cooperativa de padres. Cada familia pone 50 euros al año, dinero que los profesores usan todo el curso para crear sus propios materiales. No sin esfuerzo. Moitísimo máis traballo para o profesorado, claro que sí, porque tes que elaborar todos os materiais que imos a desenvolver na aula. Supón reunións continuas entre todo o equipo docente. La cooperativa ya funcionaba en educación infantil. Los padres están encantados. Material que para todos os nenos igual, exactamente, dá igual a condición social. Cando entran no colexio non hai ningunha diferenza. Avanzan moitísimo os nenos. Y los profesores también. Sen dúbida. Sí, porque os resultados que obtemos na aula son moitísimo maiores, mellores, despois sabes que lle podes dar resposta a todos os nenos que tes na túa aula. En el San Xoán ya no existe la cuesta de septiembre.